Multiusos Fontes do Sar e Complexo Deportivo Santa Isabel patrocinan este programa. Que tal, como están? Benvidos. Están a rematar as temporadas dos principais equipos da cidade. Tamén rematou a súa campaña o Santiago Futsal e non podemos despedirnos en unha última entrevista co seu adestrador, con Santi Valladares. Santi, que tal? Benvido. Hola, boas noites. Moi boas. E non sei se estás xa de vacacións, se tes vacacións ou aínda estás aí amañando cousas, organizando. Como estás agora? Bueno, estamos ca tensión dos partidos, pero sí, estamos rematando pois, o plantel para o ano que ven, altas, baixas, ir xa plantexándose pois, todo o que pode ser a temporada que ven, non? Que vai a ser unha temporada apretada, porque hai que anticipar a pretemporada, eso sempre conleva pois, moitas historias por atrás, pero bueno, pouco a pouco, ahora máis relaxados. Bueno, xa que rematastes o domingo con ese último partido de playoff en Murcia contra el Pozo, pasaron uns días e sigues aí xa pensando no que vai vir. Sí, porque, como xa che digo, o tempo apremia, non? O viaxe a Kuwait, pois, o que hai que rematar rapidamente co plantel para mandar iso ao traballo e poder descansar uns días en xuño para despois, o 1º de xulio, pois, volver á faena. Porque estás falando desa viaxe a Kuwait, hai que aclarar que ides ter unha pretemporada atípica, porque iso nun mes ou 1 de xullo xa estaredes de volta, porque ides ter un torneo en Kuwait en xullo, entón vai ser un pouco rara, non, esta pretemporada? Un pouco non, vai ser moi rara, a verdade é que non é a mellor das cousas que nos pode pasar, pero bueno, é o que ten que ser, entón hai que adaptarse e recompoñer todo o que estaba previsto con unha pretemporada normal, pois a adaptalo para que o mal pois sea minimizado ao máximo, non? Este torneo vades basicamente porque tería beneficios económicos para o equipo, entonces ides facer un esforzo, non, por estar ali. Sí, a verdade é que é un esforzo para todos, non? Pero os xogadores que a verdade a campaña foi longa, foi dura, pois un poquinho máis, pero hai xente comprometida nese aspecto e sabemos que é bo para o club, porque va a repercutir económicamente, pois se van a poder abrir pois vías económicas ali tamén, porque a directiva vai a traballar tamén ali e a verdade é que non é o mellor que podemos facer, pero non deportivamente, pero a nivel de club económicamente pois temos que facelo e vamos alá con todas as ganas do mundo. Un torneo que trae beneficios económicos porque pagan por participar, levas tamén un beneficio económico se estás na final, se gañas. Iso tamén a veces un pensa, se pasara así na Liga, non? Que en vez de os clubs ter que pagar tanto, pois levaran un beneficio económico polo que consegue. Sí, bueno, pero eso é o que temos que competir con eso. O que pasa é que o viaxe ali, pois, xa che digo, dá unha cantidade por participar, é un torneo pois levado das mans de FIFA, un torneo con ben plantexado, non é ningún, aunque parezca un maratón, non é un maratón. Sí que efectivamente tes un premio se chegas a finales e a ganas, a verdade é que está ben organizado, entón despois tamén nos dá esa garantía de que podamos ter tamén ali unha continuidade da pretemporada, non? Entón eso, despois teríamos uns días en agosto e despois sí que xa iremos con todo para a próxima temporada. O sea, a pretemporada idera organizar vacacións en xuño, o 1 de xullo, como dicíamos, volveredes, despois do torneo en Kuwait, uns diñas máis de vacacións. Sí, porque, bueno, o descanso tamén é entrenamiento, non? E temos que facelo así. Non é o millor, non é o que estaba pensado se todo fora ben, pero o viaxe a Kuwait fai que teñamos que recompoñer toda a pretemporada. Bueno, pois imos a esta temporada que acaba de rematar a facer un pouco de balance. Comezamos polo final, que foi esa disputa do playoff contra el Pozo, un equipo moi forte, era moi complicado deixalos fora, non puido o Santiago Futsal pasar ás semifinais, pero con que sensación te quedaches dese playoff, sobre todo despois de que aquí no Multiusos de Sar se conseguira esa vitoria contra el Pozo? Bueno, a verdade é que quedas con unha sensación pois agridulce, non? A verdade é que o primeiro partido foi un espectáculo, había moito tempo que non se lle gañaba aquí ao Pozo e a verdade é que foi un partido digno de volver a ver 3, 4, 5 veces.
Que pasa? Que despois Pozo recuperou xente que tiña lesionada e Pozo na súa casa con todo o plantel, un equipo feito para gañar títulos. Que pasa? Que o último partido, polo resultado, tal e como aconteceu, pois che queda un sabor amargo, porque despois da primeira parte ninguén pensaría que o partido iba a acabar con ese resultado tan abultado. O que pasa é que os partidos de fútbol sala a veces, cando asume riscos o equipo contrario pois é o Pozo, pois pode pasar iso, pero bueno, sí que non nos gustou acabar con ese resultado, pero creo que a temporada en líneas xerais foi moi boa, non? Ese resultado do que falas, porque foron 8 goles do El Pozo, que é o que dis, non? Ese resultado tan abultado, inmerecido seguramente, pero esa vitoria aquí no Multiusos de Sar servirá para dar confianza, para pensar que pode ser a primeira de moitas? Xa non pola vitoria, sino polo xogo desplegado polo equipo, porque se vamos ao último partido, a partido da segunda volta aquí contra o Pozo, que perdemos a falta de 18 segundos con dous rechaces ali desafortunados, non? Pero bueno, o Pozo non lle fai falta moito para meter un gol, non? Con media oportunidade xa fai gol. Despois o primeiro partido playoff e incluso o segundo partido ali na súa casa de playoff, non? Foi un partido que estivemos e Rafa volver a estar inmenso outra vez. E despois a primeira parte do último partido, que pasa que na segunda parte pois todo o traballo que fixemos a primeira se foi ao tacho, non? E aí o 8-1, pero bueno, eu quedaríame con positivo que canto máis partidos xogamos contra o Pozo, pois máis cerca estamos de gañarlle e esperar a temporada que ven para dar outra sorpresa nese sentido. Foi unha temporada de altibaixos, sobre todo a nivel de despachos, polos problemas económicos do club, os impagos, as dúbidas de se podería subsistir o club como tal e continuar a campaña que ven. Moitas cousas na cabeza, pero no que foi o deportivo, sénteste orgulloso de como responderon os rapaces e vos mesmos, o corpo técnico, todos os empregados do club? Vamos, en líneas xerales, me sinto orgulloso de todo o traballo feito desde o presidente hasta min, non? A última persona do clube. Por qué? Porque, como ti dis, a finais da temporada que ven todo eran dúbidas. Que si cambio de adestrador, que si cambio de xogadores, que se marchaban 5 xogadores importantísimos, que había cambio da directiva con unha estrutura diferente a que había antes un presidente que poñía do seu bolsillo, ahora un presidente que ten que buscar recursos para o clube. Había moitas dudas, non? Por parte de todos, non vamos a escudar a nadie. Pero o traballo se foi vendo durante toda a tempada, non? Pois por parte do plantel de xogadores e o corpo técnico a nivel deportivo que foi unha grandísima temporada. E despois por parte da directiva, pois evidentemente que quedan aí un par de mesiños, pero nadie, eu personalmente non esperaba que a estas alturas estivésemos moitísimo mellor do que estamos a temporada pasada nese aspecto. Que hubo moitos altibaxos, sí, porque a economía a todos os niveles está moi mal, non? Entonces o deporte non sale beneficiado nese aspecto, pero eu creo que o traballo de todos os estamentos do club foi para estar orgulloso, non? Ademais, houve ese movimento do que falamos moitas veces que foi a futsalvación, que Bueno, deches de quedar a cadros, non? Eso é outra mención aparte, ¿no? Eso fue lo que yo creo que al final a la directiva y a nosotros nos dio quizás ese plus que... Porque nosotros también tuvimos un hándicap que fue el hándicap de las lesiones, ¿no? Tuvimos juegos de filial que dieron la cara en todo momento, pero quieras o no, pues nosotros tuvimos ese lastre durante toda la temporada, sí lo tuvimos. Y ese punto que a lo mejor nos hacía falta para ciertos partidos, pues desde que todo ese grupo de gente nos ayudó, se volcó con el club, vimos que había, aunque yo lo apreciábamos, vimos que dando dinero de su bolsillo, es decir, si nos hacía falta algo más, yo creo que eso es mención especial y chapó para ellos. É que o Santiago Futsal quizás non ten esa masa, pois como, por exemplo, ten o Obradoiro, que sempre falamos da afición do Obradoiro, pero ti xa recalcaches nalgunha rolda de prensa que non eran moitos, pero os que había, os que eran os mellores. A veces, hombre, si tes moitos e millores, pois como tengo agora, pois perfecto, pero si o que tes son poucos, pero que van contigo a morte, a verdade é que para estar moi orgulloso e nos os temos, non? Somos poucos, pero moi grandes. A veces un sente un pouco de impotencia de ver que os rapaces o dan todo, que consiguen todo, que deportivamente están aí loitando por todos os obxectivos polos que se pode loitar, pero non acaba, parece, de enganchar o fútbol sala ou non sei
Como se sente un ese... Evidentemente non é un deporte pois que acabe enganchando as cousas como son, non é o fútbol, non é o básquet, pero temos que facernos o noso oco, non? E o que temos que aproveitalo ao máximo e o que os dixe sempre, moitas veces nas rodas de prensa, non? E os xogadores temos que facer todo o posible, todos os estamentos do fútbol sala, xogadores, corpos técnicos, a Liga Nacional, para que este deporte pois acabe enganchando, buscar as solucións que estén en nosa man para que pois, se en vez de ter pois, 1.500, pois cheguemos a ter 2.500 ou 3.000, non? É o que temos que facer é iso, enganchalos de alguna forma, pois dando espectáculo, divertindo na pista e cambiando normas e buscando todas as opcións posibles para que non podemos chegar a ser o fútbol nin o básquet, pero polo menos facernos o noso espacio aí e ter a noso público pois si cabe pois un poquinho máis numeroso. E dicía isto de que loitaba o Santiago Futsal por todos os obxectivos, aí estivestes cumprindo un gran papel, Supercopa, Copa de España, Copa do Rei, no playoff, en todo estades metidos. Que destacarías de todos eses méritos deportivos vos? Eu destaco o dixe moitas veces, tiña 14 jabatos, ao final fomos 14, non? Por a incorporación xa quizá un poquinho máis directa co primeiro equipo de Eloi, foron 14 jabatos. Eso é a clave. Ter 14 rapaces con esta solidaridade, con estas gañas, é o clave. Para mí foi a clave de todo, non? E despois, pois, o compromiso de todos, non? De querer dar máis sempre no seguinte partido, evidentemente que sempre se pode dar un pouco máis e intentaremos para a temporada que ven, pero creo que a clave de estar aí na semifinal da Copa do Rei, na semifinal da Copa de España, nos playoffs, de darlle guerra ao Pozo, de chegar á final da Copa Xunta, quizá, digamos que non gañala foi quizá o lunar, non? Mas eu creo que a clave está nos 14 rapaces. E a nivel persoal, era a túa primeira temporada dirixindo como primeiro adestrador o equipo, sempre, xa o mencionaches antes, sempre hai esas dúbidas de marchan xogadores, marcha o adestrador, a ver que pasa esta temporada. Estás satisfeito co que fixeches e co que se conseguiu? Hombre, eu non creo que sea a persona máis adecuada para decilo, pero eu personalmente estou satisfeito non da miña primeira temporada, sino da temporada de todo o que é o corpo técnico, non? A verdade é que outros que hai que facer un monumento. Dosi, Luís, e o doutor, Graciela, Hermón, Mecías, Nair, a verdade é que toda esta xente, Alberto, o encargado de material, sin o comportamento e sin a axuda de todos eles, o que fixera non valdría para nada, non? A verdade é que hai un compromiso aí, a verdade é que hai moito unión entre nós, e fomos unha pequena familia, a verdade é que en ese aspecto, pois, estou orgulloso de corpo técnico que hemos formado e do traballo que hemos feito. Sí. A pesar de todas esas cousas que pasaron, xa falamos dos problemas económicos, de toda esa carga que levabades encima, que che pareceu esa resposta de todos? Chegou un momento que si necesitastes decilo públicamente, pero estivestes moito tempo calados, o voso, moi boa reacción de rapaces que ademais son moi novos e poderían en calquera momento reaccionar ou saltar, non? Te refires aos xogadores? Sí. Vamos a ver, o que quere cando fai un traballo é cobrar ao final de mes, non? Pero si está claro que cada un leva de forma diferente. Pero que todos levaron da mesma forma foi que iso é a clave tamén do que pasou esta temporada, que no momento en que tiñan que traballar, tiñan que entrenar, tiñan que xogar, non sei como facían, pero aparcaban ao lado. Eso tedes que preguntarlle a eles, pero que se podo dicirche que despois cada un na súa casa, con as súas novias, con as súas mulleres, pois como tiñamos nós o corpo técnico e todos os que, porque todos non cobrábamos, non? En ese aspecto, despois no ámbito privado, lógicamente, pois tiñan que comentalo, pero o que sí está claro é que non sei como facían, pero cando saltaban ali a pista a entrenar, vos biches moitos entrenamientos, biches a intensidade na que entrenamos, porque realmente no xogo trasladamos a nosa forma de entrenar, non? Eso había que preguntarlle a eles, a verdade que o comportamento xa che digo a todos os niveles de chapón. Estabas xa, dicías, preparando a temporada que ven, con esta pretemporada típica que ides ter, que vai ser marchar e volver.
E queres conservar o bloque de xogadores? Non sei que ideas tes na cabeza. Bueno, como todas as tempadas, hai xogadores que terminan contrato, outros que teñen xa contrato, entonces estamos nese período de tempo, non? Fixéronselle propostas a todos os xogadores e estamos esperando un poquinho a que den a solución. Si podemos continuar co bloque mellor, porque xa non sempre ten que haber cambio, porque o cambio sempre é importante, pero eu creo que cantos menos cambios haya con respecto a esta temporada, porque foi moi boa, creo eu, pois mellor, non? Pero vamos a esperar, eu creía, pois, se pode ser a semana que ven, a final da semana que ven, ter xa cerrada ao 95% a plantilla, porque así xa prepararíamos todos o viaxe a Kuwait, non? Esa viaxe que ninguén pense que va desde vacacións, que non, desde logo, é un esforzo moi grande. Eu se tivera que escoller un sitio para ir de vacacións, posiblemente non escollería Kuwait, non? E menos nesas datas. Bueno, e agora a pensar que a temporada que ven sexa máis tranquila xa, que vos podeades centrar máis nas vosas cousas, nos vosos obxectivos deportivos, e ademais que hai que recalcar que todas as temporadas están esas dúbidas de que pasará, a ver estes rapaces que van facer, e sempre respondedes. Parece que é fácil estar no playoff, que non é fácil. En eso tes toda a razón, non é fácil, a verdade é que a veces un está mal acostumado, non? Entonces, pois, de comer marisco, e cando ten que comer, pois, arroz, pois, dice, pois, o bota de menos. É complicado entrar un playoff, moi complicado. O que pasa é que, bueno, pois, a verdade é que o estamos logrando, pois, uns anos nos últimos partidos, outros anos con un pouco máis de tempo, pero sempre estamos aí, non? Metidos na Copa de España, que é complicadísimo porque é na primeira volta tamén. Os equipos prepáranse moitos deles para estar aí na Copa de España, porque realmente a competición por excelencia. Pero nós, xa che digo, volveremos a formar un equipo competitivo. Hai un ADN que eu creo que no momento que entras no multiusos se inyecta en vena. Bueno, nos traballaremos para estar sempre aí, non? Outra cosa que despois a propia competición pois se deixe entrar, non, pero que a xente que quede, a xente que veña, saben a onde veñen e saben o que teñen que dar, eso lo teñen moi claro. Bueno, pois deixámolo aquí, noraboa por esa temporada, moita sorte para a próxima. Eu estou desexando que levantedes unha copa, que traíades unha copa porque ben o merecedes. Mira, a veces, é verdad que eso é o culmen de a competición, pero a veces os éxitos non veñen acompañados de esos trofeos, non? A verdade é que a mellor é unha frase que moita xente non está de acordo comigo, pero non creo que levamos moitos anos tendo éxitos, a veces levantando trofeos, a veces non, pero tendo temporadas de moito éxito. Pois ainda que non haxa nada material que ensinar, o éxito... Polo menos que disfruta a xente, que iso tamén é un éxito que a veces non é fácil de lograr, non? Pois moitas grazas, Santi, moita sorte. E nos deixámolo aquí, voltamos o luns con máis deportes. Graciñas por atendernos.